a situación xeopolítica actual, que ten moitas ameazas, tamén ten oportunidades para quen sepa aproveitalas. Nós temos unha oportunidade, varias, algunhas as mencionei. Outra moi importante, a que se vai plantexar no eido aeroespacial con todo o que ten que ver co gasto de defensa. Levamos anos posicionándonos, perdón, nese sector. Apostamos hai máis de 10 anos, cando era moito máis difícil ver a oportunidade, por impulsar un polo aeronáutico que tiña e ten o seu epicentro no aeródromo lucense de Rozas. Estaba enfocado naquel momento o desenvolvemento de avións non tripulados para uso civil, é verdad, pero tamén eso foi criticado, os de sempre criticaron que tampouco podíamos facer eso nese momento. Fixémolo. Pois ben, hai que decir que frente aos visionarios, os que non teñen nunca responsabilidades públicas e sempre as critican, durante estes anos o sector aeroespacial medrou en Galicia un 60%. Aquela aposta tan criticada. Hoxe xa dependen deste sector en Galicia máis de 4.200 empregos. E somos a comunidade autónoma na que máis medrou a facturación e, polo tanto, a riqueza neste ámbito. E agora, as novas oportunidades fan que teñamos diante unha oportunidade, nunca mellor dito, cun enorme potencial de crecemento. Por iso, imos reorientar este polo aeroespacial. Por lo tanto, anúnciolle que durante os próximos 5 anos, contando este ano, a Xunta vai investir 180 millóns de euros nunha nova iniciativa estratégica do sector aeroespacial en Galicia, reorientada á seguridade e á defensa. Para que? Pois para aproveitar o vigor que xa ten este sector na nosa comunidade, o expertise, perdón, o prestixio e ante a previsión de que a demanda se incremente, vai no facer exponencialmente nos vindeiros anos. Galicia estará aí a pesar das críticas que estou seguro que imos ter.